Portos de Galicia avanzan a mellora dos equipamentos dos portos arousáns e da ría de Muros Noia. Dende o ente autonómico apuntan que nos últimos anos se está a dar pulo a instalación de novos pantaláns, con ata novas 800 prazas de amarre. Podemos estar falando de 800 novas plazas de amarre, algunhas xa executadas, algunhas como pode ser as de terceira lista da Illa de Arousa ou as de Santo Tomé en Cambados ou a terceira lista de Cabo de Cruz, que son embarcacións menores, embarcacións dedicadas ao marisqueo, e outras que van a ser esas instalacións flotantes para os bateeiros dirixidos ao sector mexilloeiro, como tamén vai a ser no caso do Xufre, como vai a ser no caso de Cabo de Cruz. Gran parte destas prazas de amarre xa están executadas e dende Portos de Galicia sitúan nos 12 millóns de euros o investimento realizado dende o Goberno autonómico para mellorar as condicións de traballo do sector. Implica un esforzo e un compromiso moi importante da Xunta de Galicia respecto ao mundo do mar. Estamos falando que 800 embarcacións cos seus tripulantes van a poder acceder ás mesmas e desembarcar das mesmas en condicións de máxima seguridade e tamén da mellora da operatividade portuaria. Durán asegurou que durante este 2018 continuarán a realizarse os investimentos aínda pendentes, tanto na ría de Arousa como na de Muros Noia. Ano importante, eu quero lembrar aquí que aparte do que xa se fixo, este ano 18 supón un avance importantísimo no que é os investimentos que vamos a desenvolver, pois a Xunta de Galicia incrementou os orzamentos de Portos de Galicia preto dun 90% respecto ao ano 2017, precisamente para completar esos proxectos que estamos falando e algúns outros que son desta zona que é tan puxante desde o punto de vista do mar, que é a Ría de Arousa, Muros Noia, etc.